moción de espazo común sobre a, bueno, a solicitude de información de... Básicamente, o que di a moción é que se faga unha exposición pública do proxecto acordado, xa lle foi entregado aos grupos, vale, e sabedes que Cristian se incorporou esta semana, tan pronto podamos xa colgamos na páxina. O que? Ah, perdón. O proxecto da... de intermodal. Bueno, aí biche de xa, que tiñamos nos eran 108, 1000, e onte xa saliu 150 ou algo así. A licitación. Bueno, aí deronse moitas cifras, porque noutro documento falase de 180 e pico mil. Entonces... Por eso vos digo. Que xa... Pero eso é cousas que queríamos saber. Por eso, mire, alcalde, para empezar a defender a moción, até o mesmo me aburro de falar aquí do importante que é o transporte público, do que supón para un pobo, para os novos, para os maiores, para os funcionarios, para os estudantes, para o turismo. Todos estábamos agardando como auga de maio esa intermodal, porque tiña que ser o punto de relanzamento do transporte público do Carballiño. Todos entendíamos que unha intermodal é unha idea fantástica, porque o que fai é xuntar o tren e o autobús no mesmo espazo, polo cal os usuarios podían combinar ambas cousas e mellorar as prestacións. E claro, levamos tempo falando de escoitar desto, levamos, bueno, anuncios, titulares, música, algarabía, pero claro, cando vemos o proxecto, pois quedámonos un pouco decepcionados e desilusionados. O proxecto, para o noso entender, quedase curto para o que ten que ser o Carballiño. Xa temos unha estación sin trens. Xa temos unha estación sin trens. Só paran dous trens, hai dous de saída, unha Ourense e unha Santiago Diario, e a inversa, o mesmo. E encima, os horarios incompatibles. Permítanme que diga que é obvio que está pensado para que cada vez vaya menos xente e acabar de suprimir os poucos trens que quedan no Carballiño. No ano 2016, alcalde, cando empezamos a falar do tema do transporte estando no goberno, se impulsou dende o Grupo Socialista, estando eu, a plataforma de transporte para facer un pouco de piña e para intentar traballar por este tema, había bastantes máis trens. Había bastantes máis trens, había trens a Madrid, había máis trens a Santiago, había bastantes máis opcións. Hoxe estamos nun punto no que, dentro do Carballiño, dixémoslo xa moitas veces, pero parece que cae en saco roto, é imposible comunicarse con Vigo, que a principal cidade do sur de Galicia, cos vínculos que temos entre Vigo e o Carballiño, é imposible ir, nin en tren, nin en autobús, hai que depender do vehículo. Insisto, esta intermodal, que en todos os sitios sepa unha parada e non hai un edificio como tal, vale, hasta aí podemos chegar e podemoslo entender. Pero todos os servizos que se van perder, na estación de autobuses de hoxe hai unha persoa que traballa como mínimo, que despacha billetes, eso non vai haber. Esa mesma persoa ofrece información aos usuarios, non todo o mundo é capaz de ler a táboa que haxe ali ou é capaz de entrar en Google para ver os horarios. Esa persoa recibe, recolle paquetes e aínda a día de hoxe. Eso vai desaparecer. E outra pregunta, con esa persoa falou alguén? Falouse con esa persoa para dicirlle, porque aquí alcalde díxonos vostedes varias veces, non, isto vai ser como un Ourense. Non. O persoal da estación de autobuses de Ourense foi subrogado, está traballando na intermodal de Ourense. Hai persoal, hai venda de billetes. Na estación de tren, na intermodal de Ourense, hai unha cafetería, porque xa había na cafetería da estación de tren. Aquí non vai haber onde tomar un café. Non hai venda de billetes, non hai unha cafetería, hai un pendello. Eso non lle podemos chamar intermodal. Eso non vai animar a xente a usar máis o transporte público, ni moito menos. Se quitamos trens e dificultamos ou facemos peor o servizo do autobús, a xente vai non usar menos. Será o que busca algunha administración? Pode ser. Pero o Concello do Carballiño non pode ser partícipe. O Concello do Carballiño debería repoñerse e decir, non, nos queremos isto. Cal é o problema? Que aquí a transparencia brillou pola súa ausencia. Aquí, ainda estaba o anterior secretario, díxose nos que ia ir o convenio que se ia asinar con Adif, que ia ir a pleno. Díxose aquí, que non estaba para levar aún, que estaban rematando, que ia ir a pleno ou a comisión, non recordo. Pero, comisión, en calquera caso, ia pasar por un órgano colexiado onde nos íbamos a ter información. Non pasou. Aprobaron vostedes seguramente en xunta de goberno local, como esas competencias foron bailando, pero aquí non se nos informou de nada. Nos estábamos agardando a que viñera. Tiñamos claro que ata que se firmara o convenio con Adif non se podía asinar o convenio ca Xunta para construir este pendello, esta intermodal. Claro, cando nos damos conta resulta que está todo feito. Nos presentamos esta moción para que se fixera unha exposición pública, para que a veciñanza do Carballiño pudera opinar, e dicir, home, pois, queremos isto, parecenos ben, co mellor a xente está encantada e parecenos señal, entonces a nós tamén, a nós parecenos que é un paso atrás importante, pero xa xente do Carballiño, pero claro, o problema é que a día de hoxe ninguén o viu.
Ninguén o viu. E, alcalde, volvemos ao de Allenca. Na comisión, vostedes negaban que estivera asinado o convenio ca Xunta. Vostedes mesmo decían, non, non, é un anteproxecto. O convenio está asinado por vostede e a Xunta xa licitou. Xa non hai volta atrás. É dicir, realmente os estamos aquí falando por falar. Porque cando nos presentamos esta moción, coidábamos que aínda non estaría tan avanzado, porque vostede nos dixo que eso non estaba asinado, e agora resulta que a Xunta xa licitou. Acordemos o que acordemos aquí hoxe, é moi difícil de revertir. Por que non se fixo unha exposición pública? Por que non se informou como mínimo os voceiros para poder dar traslado á ciudadanía, se vostedes non o querían facer? Agora van a subir á páxina web do Concello. É que xa está todo decidido. Xa está decidido que imos ter ali dúas marquesinas ou tres, sin venda de billetes, sin cafetería, sin personal de atención. Todo pasos atrás. Todo pasos atrás. Entonces, claro, é normal que nos pareza raro. Despois falaremos un pouco do convenio coa DIF, que tamén ten o seu, pero realmente, alcalde, estará con nós. Se a decisión era loitar polo transporte, demos esa tregua, agardamos a que este proxecto fora adiante. E este proxecto, isto que nos pretende colocar a Xunta, pois eu creo que hai que reaccionar. Creo que hai que reaccionar e hai que sentarse cos colectivos, hai que sentarse cos veciños e dicir, oi, realmente isto é o que queremos. E a ver se é o caso. Eu dubido moito que a xente do Carmiño este contenta con esta intermodal. Pero se seguimos perdendo servizos, algún día non terá volta atrás. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Ben, bueno, pois, unha vez máis, un proxecto transcendental para o Carballiño como é un proxecto o tema do transporte. Volvímonos a enterar pola prensa, volvémonos a enterar así por contagotas, porque claro, todo isto foi evolucionando, pero non tuvemos constancia ata a semana pasada, que empezaron, bueno, tiñan o que levar a Xunta de Goberno local e polos medios de comunicación e para rematala onte, non? Que se licita xa o proxecto. Ben, que vai a ter o Carballiño a partir de agora? Pois o Carballiño vai a ter unha parada de autobús, ni máis ni menos, e así se di. Sí, a palabra intermodal está moi de moda, sona moi ben, porque claro, a intermodalidade consiste na transferencia de persoas e mercancías utilizando diferentes medios de transporte, no Carballiño é ou vas en bus ou vas a pé, porque trenes non hai, queda un e a ver canto vai a durar. Entón, unha rede de transporte intermodal é fantástica e maravillosa, que eso era polo que pelexábamos todos e traballábamos todos e seguiremos traballando, obviamente, porque non vamos a tirar a toalla, porque isto é un paso atrás para o Carballiño. O Carballiño ten nestos momentos unha infraestructura que é unha estación de autobuses con X autobuses, unha dársena, unhas instalacións, unhos servizos, hostelería e demais. Bueno, pois, a Xunta, o que propón non no papel, porque é que o vou a ler, porque claro, no papel, mirade, é que mira a veciñanza que ben soa. A Xunta de Galicia, na súa estrategia de facilitar a intermodalidade no transporte de viaxeiros, entende necesario fortalecer a comunicación entre a estación ferroviaria e o transporte interurbano por autobús, de maneira que se integre o transporte público de viaxeiros en autobús co transporte público de viaxeiros en ferrocarril, co obxectivo de mellorar a calidade ambiental ao potenciar o uso do transporte público en detrimento do vehículo privado e facilitar unha mobilidade urbana sostible, así como incrementar os usuarios do transporte público. O Concello do Carballiño, unido a esta mesma estrategia, en aras de facilitar a intermodalidade, solicitou en decembro de 2020 a Consellería de Infraestructuras o acondicionamento dunha parada de autobús na estación de ferrocarril deste concello. Entón, si lemos isto, firmamos todos, claro, pero claro, é que non temos trens, é que non temos unhas frecuencias que nos permitan os estudantes, os traballadores, os que teñen que ir ao médico, a todas aquelas persoas, aos turistas, a todas aquelas persoas que se teñen que desplazar, non teñen esa conexión necesaria. Entón,
A conclusión, porque cando nos vemos a foto que ven aquí detrás, cando vemos o que vai ser a parada de autobús, porque é unha parada como de calquer parroquia, entón dan ganas de chorar. Dan ganas de chorar porque vamos a ver, vostedes alugaron, fixeron un convenio con Adif, alugaron 412 metros cuadrados por unha vixencia de 14 anos, 1.800 euros anuales, no contrato de Adif, gustaríame que o punto da recuperación do espacio por parte de Adif durante a vixencia do contrato, si que si por necesidades da explotación e do servicio público ferroviario se pode suspender. Pero bueno, vostedes cambian a infraestructura que temos por eso, unha parada de autobús na beira rúa da Avenida 25 de Xullo, por unha entrada, por un lateral entran os autobuses e por outro lateral saen. Sí, unha marquesina, home, que menos, vivimos en Galicia. Eu quixera saber cal é a comodidade de ter que agardar o autobús nunha marquesina un día de choiva no, aquí, vamos, porque tamén está moi de moda o da cicloxénesis explosiva, pero é os invernos de Galicia. Entón, vamos a cambiar o que temos por isto. Hombre, vamos a ver. O sea, nos anunciamos en Madrid, na capital, que Viro Carballiño é espectacular, e é certo, eu estou de acordo con vostedes. Ahora, vos imagínanse os turistas chegan a Ourense, pa vir o Carballiño xa teñen que facer números, e cando cheguen o Carballiño, baixanse ali na beira a rúa cas maletas, si veñen no verán, cas gafas de sol, e quedan ali no medio. E que triste, hai que rir por non chorar. E quedan ali no medio, mirando pa todas partes, decir, e ahora pa onde vamos? Entón, vamos a ver, vostedes non negociaron nada con Adif para ter unha infraestructura e unha instalación. Estamos no século XXI. Cando un vai de viaxe, o que necesita antes de subir o autobús é tomar un café e ir ao baño. Eso é o mínimo. E hoxe a infraestructura está como está, entra quen quere e sale quen quere, pero si mañá Adif di isto o destino o que me parezca ou pecho a instalación, a ver como van a facer vostedes, porque que nos papeles que nos deron, que son catro, non aparece ningún convenio máis que os 400 metros ali da beira rúa. Que, bueno, xa postos que non hai, nin hai trenes, que lle preguntamos na comisión si estábamos traballando para recuperar as frecuencias, os servicios e poder aumentalas, e dixo que non, pois pudemos aforrar os cartos, o convenio e todo, para facer a parada aquí diante do concello. Polo menos a xente quedaba no centro do Carballiño, porque claro, agora hai moita xente que se queixa de que ven no autobús que queda ali na Avenida do Balneario, que ven a feira, que ven a moitos sitios e queda no centro do Carballiño. Agora vai quedar alá na Avenida 25 de Xullo porque non vai a ter non vai a ter nada para poder desplazarse. Entón, nos non vemos que isto sexa un paso positivo e un paso cara adiante para o Carballiño. Non sei as explicacións que nos van a dar e neste primeiro turno nada máis. Moitas gracias. Obrigado. Sí, bueno, cumpre tamén explicar un poquinho esta cuestión da estación de autobuses. En principio, eu recordo que aquí no Concello de Carballiño aprobamos, se non recordo mal, en novembro do ano 19, que en canto a Xunta cedera esa instalación ao Concello de Carballiño, porque xa estaba falando de facer esta intermodal en novembro do 19, se ubicaría ali a Casa da Xuventude, se non recordo mal. Ben, Desde ese momento, o Concello de Carballiño tiña que buscar os terreos onde se ubicaría esa nova estación de autobuses. Tiñamos todos claro que tiña que ser a través dun convenio con Adif na esplanada da estación. Tiñámoslo todo claro. Pero tamén tiñamos todos claro, todos pensábamos que se iba a conseguir a cesión do edificio, e falouse nese momento. Estaría moi ben facer esta marquesiña, non? Na esplanada, sempre cando se dispuxera de instalación dentro do edificio. Que era a idea. Eu creo que nos ainda preguntamos no pleno anterior ou no anterior como estaba esa cuestión. Claro, perdón? Está solicitada. Sí. Está solicitada. Pero o que temos aquí encima da mesa é un contrato firmado con Adif o 25 de abril. Sí. 25 de abril de 2022. Do que non tiñamos nin idea.
ningún dos grupos da oposición, ningún. Eu creo que o lógico hubiera sido que si se vai chegar a un acordo para a cesión do edificio, viñera aquí. Porque aquí o que temos é un contrato firmado entre o Concello de Carballiño e a DIF para a cesión de 412 metros cuadrados durante un período de 14 anos. Creo que todos temos claro que a Xunta de Galicia non pode facer, desde o meu criterio, hasta me costa moito pensar que se poden gastar os cartos que se están falando, 150.000 euros, me parece que era, non? 188. No, estuve mirando onte, 145. Estuve mirando onte o perfil do contratante, me parece que iba a 155. 45. 45. Non, non, bueno, está colgado xa na página no perfil do contratante da Consellería de Infraestructuras e Movilidade. Vale. Claro, facer esta inversión a 14 anos parece un pouco absurdo, o sea, que realmente habría que pensar un poquinho máis alá, habría que facer as cousas con un poquinho máis de seriedade. Tú eche 3 anos para chegar a este convenio con Galicia, 3 anos para que che cedan 412 metros cuadrados de esplanada. Home, eu penso que a negociación moi boa, moi boa non foi, o sea, xa falamos o precio, 1.800 euros menos, perdón, anuales, 150 euros, bueno, está ben. Está ben, pero bueno, isto non era o que ti había falado e o que tiñamos proxectado. Sempre pensamos que se iba a conseguir eso. As negociacións como está? Está solicitado? Solicitado está, que eu sepa, do ano 19. Resposta, que eu sepa, non temos do ano 19. Tamén que eu sepa, ti falaxe 3 ou 4 veces con representantes da DIF e que che dixeron que non había problema ningún. É que a Xunta... No, pero bueno, a Xunta non che pode ceder a esplanada da estación. No, digo que a Xunta tamén algunha reunión con a DIF. Sí, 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 o delegado da Xunta, sí, tía, con a DIF, sí. Que sí, pero que non. Claro, é que, como lle podemos pedir a Xunta que faga unha actuación nun sitio de 412 metros cuadrados nunha esplanada que ademais está cedido por 14 anos? Non parece lógico. Esta vai ser a solución definitiva. Porque vamos ter que tirar así, a non ser que ti consigas, antes de que se executen as obras, porque a Xunta si fai as cousas con certa rapidez, porque xa víamos, onte salía licitado, xa, por cierto, xa salía licitado, do cual nos alegramos, porque si isto é o que vai ser, como teña que esperar a Xunta por Paco para que lle cedan o edificio da estación, pues non teremos nunca, non o teremos nunca, non se poderá sacar a estación de autobuses, da actual estación de autobuses, pues, xa, é toda unha cadena. Bueno, pues si esto é o que hai, pues eu penso que podíamos haber aspirado máis, pero bueno, esto é o que ti conseguiste, 412 metros cuadrados por un período de 14 anos. Pois aí vamos poñer a intermodal do Carballiño. Non hai outro. O que me pediu a Xunta, os metros xustos que me pediu. Non, é o que me pediu. Pero non dis que tu veches unha reunión con a DIFE e co delegado, sí, para conseguir a cesión do edificio? Estamos neso, sí, pero a Xunta non quere, non vai poñer nin bar, nin vai poñer taquilla, nin vai poñer nada, A Xunta quere que pague o concello todo. Tamén para que quede claro. A Xunta non está por poñer nada, Así a discusión entre Xunta e ADI foi ben clara. A Xunta tampouco quere poñer nada, Vale, bueno, bien. Eu sempre falei deste tipo de infraestructura porque é a que se está facendo en todas as vilas das características do Carballiño. Ese tipo de marquesinas. Nunca dixen que nos leváramos a engaños, que iba a ser a estación do Norman Foster, nin outra cousa. En canto ao tema dos trenes, en teoría, teñen que entrar agora os Alvias a andar, tiñan xa que entrar no verao, é verdade, retrasáronse, según me informan, é o que tiña que suministrar os tres, que fallou nos plazos de entrega, non o sei. Están para repoñer 2 líneas máis, iso é o compromiso que teñen no dende ADIF ou dende Renfe, non sei se ADIF ou Renfe, e esperemos que vaya o tema para adiante. En canto a solicitude que lle fixemos a ADIF, a cesión do edificio, fundamentalmente o que é a taquilla, hai outros espacios ali que tamén se lle poderían pedir, que están alugados por empresas de transporte de mercadurías, pero evidentemente unha cousa é ter o local e outra ver que montaría unha cafetería. Seamos sensatos e non a vai contar o Concello, evidentemente, e a Xunta tampouco está pola labor de montar unha cafetería. Non sei en concreto como é a da estación de autobuses, se foi unha concesión, se montou o que ten o tema, non o sei.
Eso por un lado. En cuanto a paradas, Sofía, vai haber igual tamén parada donde é xa a estación de autobuses. Eso xa, quero dicir, contemplo a propia Xunta. Ali van manter unha parada. Este é unha parada a maiores, de acordo, a que se vai ali. Bueno, e é unha marquesina, o meu proxecto Vichedro, tampouco é unha marquesina de pueblo. É verdade. Sabemos como son as do pueblo, digo, non... Home, non pon caixa Ourense, menos mal. Sí, exactamente. Menos mal. O convenio, Ricardo, o convenio tipo que está firmando ahí en todos os sitios onde están facendo intermodales. Teñen ese plazo de 14 anos, eu prefería puñer 20, porque realmente o tema non é caro, 150 euros de superficie, quero vos dicir. E máis ou menos o que lle mandamos polo edificio e por todo eso, bueno, pois é un precio aproximado. Ahora, que quede claro que vamos a collernos, pagarnos e despois hai que poñelo a funcionar. Todo vai a depender de como vai a crisis esta que temos e a que vamos ter en outono, de como vai o transporte urbano, o transporte colectivo, que é fácil que repunte mentre a gasolina suba desa maneira. E xa digo, nós temos o compromiso da DIF de mandarnos xa a proposta do coste do que vai ter o tema, pasarei volocando cando sella, porque iso sí xa é un tema maior. Tema maior porque o precio vai ser pequeno, pero pensade que a estación hai que invertir moito. Hai que invertir, pois, en ascensor para darle accesibilidade, etcétera, etcétera. E ata aquí lle preguntaba a Adolfo si falamos ca persona que está na estación de autobuses. Sí, eu falei personalmente, mostrou a súa preocupación, evidentemente, e a partir de aí, pois, é cando tamén solicitamos a taquilla. A taquilla, sabedes que é moi grande, entón, polo menos, unha parte para o que pode ser a estación de... a venta, bueno, a información de billetes e de... A realidade da estación de autobuses, non nos vamos a engañar, nos mandamos escritos, fai 2 anos, fai 3 anos, só se arreglou unha parte do dellao que metía auga, é un edificio que leva 17 anos sin ascensor, sin funcionar, é dicir, tampouco o que tiñamos era o que tiñamos, non é que fora unha locura. E despois, oi, en última instancia, evidentemente, hai partes. Eu a licitación entereime onte como a vos pola prensa. A mí non me comunicaron que licitan. A nós o que nos solicitou a Xunta foi a posta a disposición dos terrenos, basicamente. Pero nós non entendemos. O tema de pasarvos o tal, oi, dixeron que non había ningún problema, que non facían exposición pública, porque o tipo de obra non a require, pero que tuvera desacceso ao tema. Básicamente, iso é o que vos podo contar, Adolfo. Ben, pois non facemos bo negocio, será vostede consciente de que non facemos bo negocio. Bueno. Renunciamos a un edificio que temos, cunha serie de servizos. No, edificio xa habíamos renunciado antes. Sí, pero imos deixar de ter o edificio. Todos estivemos de acordo neso. E todos estivemos de acordo na intermodal. Aquí ninguén está dicindo que non estamos de acordo ca intermodal. O modelo, volvo a repetir, a todos nos pareceu xenial, e todos estivemos de acordo. Pero claro, un entendo que a intermodal é outra cousa, insisto. Imos cambiar un edificio que hai agora, con servizos, e que non vai haber nin baño cando a DIF peche. De momento, sí, canto non, vai estar o baño aberto sempre. A DIF ten un horario e abre peche. No, pero penso que sí. Se non o ten conveniado o alcalde, non pense. Se vostede non o ten asinado, non pense. No, pero non o teño que porque... asinar, teño que asinar a Xunta, que vai ser que usted, o uso do edificio. No. Pero non está negociando vostede con a DIF o uso do edificio? No, o uso do edificio, sí, digo que os baños son, evidentemente, se hai taquilla, pois terán os horarios que teñen na estación de autobús. E cando a estación de tren peche, se hai un bus que sale ás 11 da noite, a estación de tren está pechada, o paisano ou paisana terá que mexar contra o muro. É así, se non se ten solucionado, se a estas horas non é consciente vostede, non é capaz de saber, se ali a xente que teña que esperar vai dispor dun baño, temos un problema. Lóxicamente temos un problema, nin billetes, nin información, nin nada. E claro, di vostede, no, xa temos negociado, xa temos solicitado. Por que non está no expediente ese papel? Alcalde, se vostede xa ten feita unha solicitude por escrito a DIF, primeira pregunta, que debería respostarla, se fai o favor, primeira pregunta, por que non se fixo a par que o da esplanada? Por que non se fixo a par? Son negociacións paralelas para o mesmo fin. O normal sería telo feito a par, non fixose despois. Pero, segundo, se de verdade fixo esa solicitude, que permítame que o dubide, por que non está no expediente? Por que non hai un papel aquí que digo, alcalde do Carballiño solicita do Adiptal? Por que non está? Pódenolo ensinar? Sí.
pues fago favor. Non facemos os plenos pola mañá porque está o persoal. Pois pues, diga ao persoal que o manexa, que por favor o traiga, vémolo, entonces aímos en de dúbidas. Acabar, claro, pero é que estamos debatindo agora, Paco, vale, sempre é vale. O acabar. Vale. Facemos os plenos pola mañá porque está o persoal, para poder ter aquí a disposición a documentación. Nunca hai nada. Vostede está dicindo, xa é o segundo punto, no que pasa o mesmo que vostede dedica, hai unha serie de papéis que non están. Entonces, insisto, como vamos... Mire, temos un problema, e vostede ten que ser consciente. O que se instaura xa non se modifica. E se isto comeza así, vai seguir así, non se vai facer nada máis, non vai cambiar nada. Dende que estamos falando aquí de transporte público, solicitáronse lanzadeiras que enlazaran cos horarios do AVE, non as hai. Que se repuxera a venda de billetes da estación de tren, non se repuxo. Que se aumentaran as frecuencias, xa é a enésima vez que di vostede que van a aumentar frecuencias, pero só lo quitan. Só quedan dous trens que saen do Carballiño. Só quedan dous trens a día de hoxe na estación do Carballiño. Claro, vostede, sí, van poñer trens novos, xa veñen os trens novos de Renfe, xa, no, xa ven o Albia, xa veñen os mecánicos, xa veñen os mecánicos que van ser... Os mecánicos ahora xa excusan vir, que non hai trens. Sí, no, remato enseguida. É a miña moción, creo que teño 4 minutos. No, sí, vale, xa la... Ah, vale. No, 4 minutos nesta intervención non nos debo levar. Levas. Sí, bueno. Bien, entonces, a Xunta desfaise do edificio. Fai ben, queda para outro fin, xa non é responsabilidade da Xunta, ou é para outro fin. Pero o contrato que vostede asina con Adif, por un lado, implica, decían os compañeros, 1.800 euros o ano. Non, 1.800 máis IVA. 2.178 euros o primeiro ano, sube un 2% anual. O contrato que se asina con Adif é un contrato de vasalaxe. Ao final dos 14 anos, son 35.000 euros o que se vai pagar pola esplanada. E dentro de 14 anos, que é o que pasa? Desaparece o tren? Desaparece o autobús? No, dentro de 14 anos xa veremos? O sea, vais a facer ahora unha inversión de 100 e pico mil euros, que xa veremos en que queda, e vanse a pagar 35.000 euros a DIF, en 14 anos non hai nada. E despois, outra pregunta, claro, que xa plantexou Sofía, as cláusulas do ADIF son de vasalaxe total. É dicir, o ADIF pode decidir en calquera momento que porque lle fai falta ese sitio. O ADIF impón que hai que poñer un seguro de no que ele é o beneficiario cun mínimo de 150.000 euros, o sea, hai unha serie de cousas que, bueno, son difíciles de entender. Mire, para rematar, é moi preocupante, alcalde, que hoxe aquí vostede non se xa capaz de explicar se vai a haber un baño para os pasaxeiros de autobús do Carballiño. É moi preocupante que diga, non sei como está a concesión da cafetería actual. Se estamos nesto, debería preocuparse por ese tema. Digo eu como está. A estación de autobuses está concesionada a un grupo de empresas de transporte que son os que alugan os demais locais. Neste caso non vai existir esa posibilidade porque ninguén vai a optar a concesión dun pendello, obviamente. Entonces, eso vai desaparecer. E que diga que se enterou da licitación pola prensa, tamén me preocupa. Sí. Xa, creo yo, esa parte creo ya, pero preocúpame, non é o normal. Quere decir, ou que vostede non amosou moito interés en isto, ou que a Xunta tirou pa diante, porque, insisto, se isto se tivera feito este debate, ou tiveramos xa non en pleno, nunha Xunta de voceiros, ou nunha comisión, fai un mes, igual podíamos haber aportado todos estes cambios, e hoxe non estábamos falando de que non sabemos se vai haber un baño. Parecenos gravísimo. En calquera caso, a nosa moción podemos aprobar tranquilamente porque imos expoñer algo que xa non ten remedio. Non a vou retirar porque tampouco ten sentido, polo menos que os veciños sepan o que vai haber, e se somos quen aínda de optar a melloras, e alcalde, se non está feito, faga esa solicitude para usar o edificio, o día de mañá podemos decir que temos algo máis que un pendello, porque senón é a morte definitiva do transporte público no Carballiño, que, como lle digo, é o que queren algunhas administracións desde fai tempo. Gracias. Sofía, por favor, Carla. Gracias. No, vou a ser breve, porque vamos a ver, isto é evidente, casi intervencións de todos, incluído a do señor alcalde, que isto é un paso para atrás para o Carballiño, evidentemente, porque recordo cando comenzamos ca plataforma do transporte e pedíamos, oye, exixíamos que a ventanilla estuvera aberta, que se venderan billetes, que hubese persoal, que hubese información, que non nos pecharan aquela estación e aqueles servicios. Todavía tiñamos a de autobuses, pero que a día de hoxe, despois de todo este tempo, vamos a quedarnos pois sin esos servicios na estación de autobús, é dicir, que cada vez vamos a ter menos servizos. Eu, bueno, quero creer que vostede está negociando a cesión do edificio e vamos a ter esos servicios aí. Quero creer, por creer algo, pero realmente isto tiña que virse aquí xunto co convenio dos 412 metros cuadrados, porque, repito, vamos a ver,
Necesitamos un baño, necesitamos un café e necesitamos un servicio do século XXI, porque claro, si nos vamos ao século pasado, pois dígame vostede que atractivo ten a Vila do Carballiño. Entón, nestos momentos, repito, temos unha parada de autobús na beira rúa, nunha vila como Carballiño, nunha cabeceira de comarca como Carballiño. Non temos máis frecuencias de trens, vostede di que están para chegar os trens, espero que así sexa, pero non lle vexo moita traza. Entón, aquel proxecto que pois nos imaginamos, porque realmente non foi así, nos imaginamos todos, que era a intermodalidade, alcalde, non diga que vostede dixo que era unha marquesina, porque dixo, é certo que o dixo, pero eu entendín, bueno, pois polo beneficio do Carballiño, que era algo máis que unha marquesina sí, pero, bueno, teríamos o edificio e teríamos esa intermodalidade, esa transferencia de transporte, esa transferencia de viaxeiros. Pero quedámonos nunha beira rúa e sin servicios. Entonces eso non é positivo para o Carballiño, eso é moi negativo para o Carballiño e penso que... bueno, é unha mostra máis da falta de xestión e do desinterese absoluto, porque a min dame igual o que a Xunta queira para o Carballiño sendo alcalde. Sendo alcalde digo, no, eu para o Carballiño quero isto, isto, isto e vou a negociar con vos isto, isto e isto. E non podo quedar sin un servizo de transporte público na nosa vila. Nada máis, moitas grazas. Sí, bueno, decía nos alcalde que a Xunta non lle vai pagar nin a cafetería nin os servicios. No, digo, está claro. Sí, sí, sí. Sí, efectivamente, está claro que non vai pagar na intermodal nin a cafetería nin os servicios. Paga o que paga, paga esta marquesina, non vamos a chamar, por non decir pendello, como decía, sí, vale. É o que vai haber no Carballiño. Pero a realidade é a seguinte, a realidade é que o Carballiño, o Concello do Carballiño non é capaz de poñer terrenos a disposición da Xunta de Galicia para o centro de saúde. Temos que recurrir ao único que hai, porque o que falábamos antes. Non hai outro, verdad? Non, non, porque escolleu a Xunta. Sí, escolleu unha Xunta entre cales. Entre os que se ofertaron, seis. E eran do Concello do Carballiño, os cinco ofertados. Para eso había uns cartos. O Concello do Carballiño aforrou os cartos deso e con eses cartos ben pode poñer unha cafetería e pode pagar algo máis a DIF para que os veciños do Carballiño teñan ese servicio. Paco, non me digas que non. Vale, sí. Non me digas que non. Vale. Non me digas que non. O sea, vamos a ver que non, vamos, que é o máximo. Sí, no, é mellor deixalo, porque ni siquiera sabemos se vai estar aberto ou non os baños. Vale, vale. Non. Cando levamos tres anos escoitando que a DIF vai ceder o edificio da estación, aquí non vemos nada. Bueno, pois nada, a publicidade deste proxecto pois está no perfil do contratante da Consellería desde onte que saliu a licitación. Se pode publicar en outros lados, porque a xente o vexe, pois sí, pois, si ten a xente curiosidade de saber o que se vai facer, porque isto xa non se vai a cambiar absolutamente nada. Bien, nos vamos a votar a favor da moción e nada máis, porque isto pouco pode cambiarse. Vale. Ben, xa digo, no... a solicitud inicial do ADIF era 412 metros, que se cumprimentou, e o que estamos a traballar con ADIF e con outros, que a propia Xunta, pois é poder ampliar todos esos servicios que todos queremos e creemos que son necesarios. Nós tamén vamos a votar a favor, porque o que se pide a moción é a exposición pública. Sí, para pechar, nada, 30 segundos para decir que efectivamente esta moción pedía exposición pública antes de saber que xa estaba feito e que era un feito consumado. Obviamente é unha pena que non haxa tempo para máis. Alcalde, hai moitos flecos, e se isto vai a termo e vai nos termos que está aquí, despois non se vai a cambiar nada, descanse en paz o transporte público no Carballiño, ou seja, que reaccione e intente mellorar as prestacións dese hoxe pendello. E outra cousa, fale co traballador da estación de autobuses, porque non sei cando falou, igual fai tempo,
pero o home chegame que está preocupado porque non sabe o que vai a pasar, e ninguén sabe, nin siquiera as empresas saben cal vai ser o futuro, porque nin a maioría das empresas teñen demasiada información. Por lo tanto, vostede está aí para representar os intereses do Carballiño. A mí dame igual que a Xunta queira quitarse de encima isto, que a Xunta pues, terá as súas prioridades, pero vostede é o alcalde do Carballiño, entón defenda os intereses dos cidadanos do Carballiño nesto máis que en ninguna outra cousa. Gracias. Vale.